Dende o mes de xuño pasaron polo centro de recepción de visitantes do Castro de Baroña unhas 11.000 persoas, das que se calcula que poden ser apenas un terzo das visitas que recibiu o xacemento no que vai de verán. Esta elevada afluencia levou o Concello a buscar fórmulas para regular as visitas, obxectivo que comparte con Turismo de Galicia, para evitar unha maior presión sobre os recursos patrimoniais máis emblemáticos da comunidade. Sacar unha ordenanza no Concello de Portosón para iso, para regular as visitas e ao mellor incluso non sei se voluntaria ou poñer unha tarifa para que todo o diñeiro que se recaude pois que sea todo invertido no mantenimiento, na conservación e seguir facendo traballos de arqueoloxía. Que moitos dos visitantes se extrañan que chegan aquí e non lle cobra nada e preguntan quanto vale visitar o Castro de Bañona. Entonces, casi nos están pasándoles información do que debemos facer. E poder racionalizar pois moito máis as visitas que agora, pois como estamos vendo nestes momentos, pois son totalmente libres e quizás pois bueno, sexa unha das contornas, como dicía antes, das máis visitadas de Galicia, que nos temos con constancia nas que non se regula a entrada e que probablemente haxa que regular, non porque vexamos que hai unha especial presión sobre o ben patrimonial, pero sí que entendemos que como cada vez hai máis visitantes, pois algo bo poder regular e racionalizar estas visitas. Hai visitas individuais, como estamos vendo agora en coches, pero tamén hai visitas colectivas que sí que son, ao mellor, presionan máis a esta contorna e pois nos sería pois probablemente esta a primeira zona na que Turismo de Galicia de algún xeito pois colaboraría co Concello para regular as visitas. Durante a visita do director de Turismo de Galicia, o alcalde presentoulle tamén o proxecto de mellora de accesibilidade na contorna do xacemento, que permita acceder ao miradoiro a persoas con mobilidade reducida. A rehabilitación do acceso está pendente do permiso de patrimonio. O camiño que temos de acceso ao Castro de Baroña pois é un camiño pois como estaba antiguamente e unha persona maior ou unha persona con unha minusvalía non pode acceder. Xa non dicimos que acceda ao que o Castro en sí, pero polo menos o primer mirador que temos para que podan desde aquí, desde a Oficina de Información, acercarse e contemplar o Castro de Baroña. Estamos traballando, que xa tamén yo comentamos outro día ao Conselleiro de Cultura que estuvo por aquí, estamos traballando a ver se somos capaces de ou rehabilitar a zona que nos autorice patrimonio, rehabilitar a zona ou que nos deixa facer unha pasarela de madeira ou dos materiales que eles nos autoricen para que a xente poda visitar polo menos ou contemplar o Castro desde o mirador, non? En paralelo a estes proxectos, o Concello segue a traballar na conservación e posta en valor do xacemento despois de que nunha recente escavación quedara ao descuberto parte da muralla.